Ahí tenemos a Li Shubin y a Irina Pechakova. Ellas no lograron los 90 puntos en el preolímpico. Bueno, vemos que va sin depilar. Espero que no le bajen puntuación por eso. Estuvieron ausentes hace 2 años de esta final del europeo, así que vamos a ver qué han hecho en todo este tiempo en el que han estado reorganizando el equipo, el dúo. आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। जय हो जय हो। Sepas que te sigo esperando. I believe
can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. All I wanna say is that they don't really care about us. All I wanna say is that they don't really care about us. Es tremendo. Qué nivel, qué velocidad. Fantásticas, fabulosas como siempre. Qué barbaridad. Es un ejercicio sin apenas respiros, sin apenas descansos, con un nivel técnico altísimo, con cambio de formación constante. Muy vivo, muy intenso. La verdad que espectacular. Elas son Berta e Mónica, son a compañía de teatro La Sincro. Que tal? Moi boas tardes. Deporte e cultura na Gala do Deporte Provincial e unha maneira interesante e peculiar de achegarnos a natación sincronizada. Benvidos, benvidas, encantadora familia do deporte coruñés, da provincia, presidente, deputado provincial, vicepresidente, deputados provinciais, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, pero sobre todo a benvida a familia do deporte desta provincia que hoxe celebra por segundo ano consecutivo a Gala de Recoñecemento. Os máis sobranceiros do ano 2023, algún que outro exercicio de memoria. Entregamos unha obra de arte que está feito por unha artista coruñesa, por Soledad Penalta, natural de Noia. O trofeo, o premio que se vai levar cada un dos persoeiros que hoxe van a desfilar por este escenario. Os premios son a consecuencia da deliberación dun xurado formado por 5 cualificados xornalistas: Patricia Rodríguez Juste, María Varela, Leticia Chas, Fran Hermida e Paulo Alonso. Esta é unha celebración normal, non é a bilbainada do Athletic. Aínda que podemos poñer como exemplo, ou coller como exemplo, que se cadra nun par de semanas, hai que montar unha gabarra coruñesa que saia desada co Deportivo femenino e co Leima. Por si acaso, que vayan traballando nos astilleros. Pero para arrancar esta gala, queremos facelo desde o cariño, desde a emoción, desde o sentimento, desde a sensibilidade por parte da Deputación, lembrando a figura de 3 irrepetibles, imprescindibles do deporte coruñés, galego, nacional e mundial. Luis Suárez, Amancio e Arsenio, irrepetibles. Luis Suárez, 17 partidos co Deportivo, 8 temporadas no Barcelona. 2 ligas, 2 copas de feiras, Balón de Ouro en 1960, o único do fútbol español, 9 temporadas no Inter, 3 ligas, 2 copas de Europa, o home que cambiou a historia do Inter, campeón de Europa no 64. Luis e Amancio só coincidiron na selección, Amancio o regate, a explosividade, 14 temporadas no Real Madrid, o talento, a visión, máis de 400 partidos, 9 ligas, 2 copas, unha copa de Europa, e Arsenio. Para completar este podio de ilustres, o persoeiro que trascendeu o fútbol,
a persoa do orde e do talento, do sentido común, o deportista que lembraba que o fútbol é a festa que une os povos. Poucos teñen feito tanto pola concordia como Arsenio. Eternos, Luís Suárez, Amancio, lenda do fútbol mundial, Arsenio Iglesias, icono da vida galega, o home querido por todos, o carisma, a empatía, eternos e inesquecibles. Queremos que nos acompañe no escenario Valentín González Formoso, presidente da Deputación, Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Van a recibir os familiares de Arsenio, de Luís e de Amancio un agasallo en nome da Diputación. Acompáñanos Pablo Iglesias, o fillo de Arsenio Iglesias, que estará exixido. Acompáñanos Agustín Suárez, sobriño de Luís Suárez. E acompáñanos José Manuel Oliveira Amaro, sobriño de Amancio Amaro. Esta será a foto coa que arrancamos esta festa, lembrando a tres imprescindibles do noso deporte. A Coruña e a súa provincia é grande por persoas como Luís Suárez, como Amancio e como Arsenio Iglesias, entregando Valentín González Formoso a Antonio Leira. Fáltanos o detalle tamén para o familiar de Amancio Amaro. Moitas gracias, Agustín, José Manuel e Pablo. Quedámonos co presidente da Deputación, co deputado provincial, porque imos comenzar a entrega de premios, principiando polo recoñecemento a mellor entidade colaboradora. O grupo J. Rilo, empresa nada en Ferrol, no ano 70, ten 54 anos, adícase ao lugar de maquinaria, entre outras actividades. Colabora co Racing, co Baxi, co Club Ciclista Ferrol, co Triatlón, co Voleibol San Sadurniño, co Rally de Ferrol. Acompáñanos o director corporativo do grupo Rilo, Luís Rilo. Luís Rilo, en nome do Grupo Rilo, moi importante a achega do financiamento privado. Luís, en nome de todo o deporte de Ferrolterra da provincia, non deixedes de facelo nunca. No, seguro, lo intentaremos siempre que se pueda. Donde hai deporte en Ferrolterra está Rilo. Lo intentamos, desde luego, en Ferrolterra y un poquito más allá también. Moi ben, porque hai que mover os marcos. Claro que sí. Luís Rilo, moitas gracias. E agora, o mellor evento deportivo. O Gran Camiño, unha oda ao ciclismo e a Galicia, unha mistura de deporte e de beleza na nosa comunidade, unha ferramenta de turismo. 3 anos de vida, Alejandro Valverde e Jonas Vingegaard, en 2 ocasións os gañadores. Na última edición, na liña de saída, había 3 tours, 2 giros e un campeonato do mundo. O Gran Camiño. A fronte do Gran Camiño está o exciclista profesional galego, natural de Teo, Ezequiel Mosquera. Recibe o premio de más de Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Ezequiel Mosquera, que sei que está nervioso particularmente polo estado de saúde de Vingegaard. Sí, a verdade é que é un gran activo que tivemos aquí no Gran Camiño, é unha preocupación que porque se recupere por Tour e máis por Gran Camiño do ano que ven. Esas cousas aquí nunca lle pasan. Aquí pode chover, hai neve, nunca hai. Bueno, poñemos moitas medidas de seguridade e tratamos de que sea un evento bo a todos os niveles e en seguridade tamén. Dices moitas veces, Ezequiel, que ti crees que Vingegaard ten un pasado vikingo en Galicia. Sí. Por como se adaptou a nosa terra. Seguro. Hai a historia dun vikingo que viña a Catoira a arrasar Galicia, que lle chamaban Ulf el Gallego. Entón aquí vamos a ter que empezar a chamarlle Jonás o Galego, porque a verdade é que ven aquí e arrasa tamén. Bueno, para o ano que ven, podes adentrar unha sorpresa, vai haber novidades, é difícil mellorar isto.
Pois intentaremos conservar a participación e intentaremos darlle unha volta chula ao percorrido. Temos unha esencia que non teñen os demais, que é o Camiño de Santiago. Non somos a Volta Ciclista A, somos o Gran Camiño, e o Gran Camiño pode sair das nosas fronteiras. Estamos traballando en eso, que este sempre nas 4 provincias galegas, pero sair un pouco fora. Moitas gracias, Ezequiel Mosquera. Gracias, Valentín González Formoso. Ten a palabra, saúdalles, Antonio Leira, o deputado provincial de Deportes. O deporte une moitas persoas nun obxectivo común, fomentar valores, promover a armonía corporal, o fair play, respetar o rival, xogar con nobreza e non renunciar. Os gañadores desta gala sodes unha representación do que persiga a nosa provincia, embaixadores dunha pasión polo deporte que se convirteu en marca e referencia por sí mismo en todas as partes do mundo. Presidente, autoridades, premiados, representantes dos clubs deportivos, entidades, amigos e amigas, boa tarde a todos e a todas. Neste mundo diverso, poucas cousas son tan globais como o deporte. Na Coruña o estamos a vivir co programa de bolseiros da Diputación. Miguel Alvariño, Belén Toimil ou Ana Peleteiro e moitos outros deportistas que son embaixadores desta iniciativa. Por iso, o voso caso resulta tan inspirador para os mozos da nosa provincia que son milleiros de nenos e nenas agardando o voso esforzo, a vosa capacidade de traballo e a vosa honestidade co voso exemplo. Pero é algo máis que iso. A nosa provincia é deporte profesional e é deporte aficionado. Novas promesas como a nosa campeona Paula Canedo ou Damián Suárez. Ou trayectorias xa consolidadas como Carlos Arévalo ou Paula Otero. E, por suposto, é un espírito de superación. Un espírito de superación que se fai cada día máis patente no caso do deporte adaptado. Temos exemplos moi claros con Jacobo Garrido ou Almudena Quereda. Permitídeme destacar o traballo de Special Olympic, do Deport Genuine, de Fundación Abrente e outras moitas que, porque estos son pequenos exemplos de que cada vez máis clubs da provincia o teñen presente. Pero tamén son os clubs das máis variadas disciplinas, que se esforzan cada día por mellorar. Clubs que os estades aquí representados nos directivos ou adestradores, sin os que non se podería entender nin o pasado, nin o presente, nin o futuro da nosa provincia. Con todos vós, podemos decir que o deporte goza de moi boa saúde. Isto non é froito do azar. Aproveito aquí para facer unha mención especial ao esforzo de tantos pais e nais que día a día sodes protagonistas de levar aos vosos fillos a practicar a súa actividade favorita. Moitísimas gracias. Dentro do noso compromiso co deporte, 15.000 persoas participaron no ano 2023 nas carreiras populares nos 35 concellos da provincia. 2.100 persoas participaron na 10K dos 10.000 peregrinos que se celebrou esta fin de semana en Santiago, ou 4.200 rapaces que van a participar na Copa de Fútbol de Base. 1.000 rapaces que están a participar na Copa de Balonmán 5x5 ou 500 mozos que van facelo na de baloncesto 3x3 e máis de 1.100 en piragüismo ou remo. Estas son parte das actividades propias da Diputación, o que ven a sumar que o 50% da población da nosa provincia practica algún deporte ou algunha actividade física, ben sexa en competicións federadas ou ben sexa en deportes escolares ou en carreiras populares. Son esas cifras, como deputado e amante do deporte, énseme de orgullo. Nos permite facer unha idea de por que a provincia da Coruña é saúde e é deporte. O deporte ensínanos a gañar e ensínanos a perder. É esta a derrota probablemente a maior lección que podemos levar connosco na vida. Perder, erguerse con humildade e tentalo de novo. Todos os que estades aquí con un xeito sodes líderes, sodes campeóns, pero todos perdedes e en algún momento volveredes a perder. Esta é a grandeza do deporte, recoñecer que sempre hai algo que mellorar, que transmitir valores e, sobre todo, o respeto ao rival. Por lo tanto, parabéns por participar, parabéns por gañar
e parabéns polo vosso esforzo. Quero rendirlle tamén un homenaxe ás mulleres. Un homenaxe ás mulleres porque xa vai sendo hora de que fagamos dunha forma máis visible o seu traballo. O deporte femenino sempre estivo aí, ofrecendo grandes éxitos e cun maior esforzo que incluso que o masculino. Pero algo está a cambiar, decía Oterio, hai un momento. Comezamos a ver como se fala do hockey Coruña, do Grat de rugby, do amarelle de fútbol sala, do depor femenino ou do uniferrol, ou de deportistas como a nadadora Paula Otero ou árbitro Paula Lema. E gracias tamén, por suposto, ao camiño que nos abriron no seu día deportistas como Vero Boquete ou Sofía Toro, entre outras. As mulleres conquistaron o deporte, incluso aqueles que se asociaron por estereotipos dos homes. O vosso exemplo, o esforzo, trouxenos moitas alegrías. Os soños levannos e dannos triunfos e medallas, pero tamén a satisfacción de cruzar a meta. E por eso imos seguir loitando para que isto siga así. Dende 2015, as axudas ás infraestructuras deportivas e os clubs crecen constantemente, pero a compracencia non vai ben co deporte. E dai os continuos encontros e xuntanzas que temos con todos vós que nos sirven para mellorar e para aprender. Sabemos que aínda queda moito camiño por recorrer, porque o deporte, como dixo Nelson Mandela, ten o poder de transformar o mundo para inspirar e unir a xente como poucas cousas na vida. Estes son os valores que inspiran a marca Compromiso co deporte e que nos moven a traballar cada día. Reiterar os meus parabéns aos gañadores deste acto de homenaxe ao deporte e aos deportistas e quero facer un agradecemento especial ao Servizo de Deportes da Deputación da Coruña polo seu traballo diario e a miña compañeira Cristina Capeláns, anterior diputada de Deportes, porque ela foi a que dou impulso ao deporte na provincia. E, por suposto, non me quero olvidar do xurado de Patricia Juste, de Fran Hermida, de María Varela, de Paula Alonso e Leticia Chas, que tuveron unha papeleta moi complicada para poder alcanzar e chegar a estas conclusións e estes recoñecementos. Moitísimas grazas a todos e a todas pola vosa asistencia e que pasedes unha boa tarde. Home to my heart, baby, let me be. You don't care, help me, set me free. On to my heart, baby, let me be. On to
set me free. Non se queixarán, de vez en cando, nos actos deportivos poñemos música de verdade. Non a que poñen os nosos fillos. Ele Pepe Piña e os Robinsons, Gonzalo Piña, dos Piña de toda a vida de Laxe, e Iván Vázquez, e amenizan esta gala do deporte provincial. Continuamos, Valentín González Formoso, Antonio Leira, o escenario. Imos coa mellor entidade na promoción do deporte base. O Club de Remo Cabo de Cruz, fundado en 1979, 16 temporadas en ACT, 2 temporadas na Liga Euskotren. Cunha base sólida, os componentes do equipo ACT Euskotren son o espello de 130 rapaces e rapazas que reman coa indumentaria de Cabo de Cruz. Que terá Cabo de Cruz? Unha entidade de base habitual no podio. Acompáñanos o presidente Luís Piñeiro. Entrega o premio a Antonio Leira, o deputado provincial de Deportes, a Luís Piñeiro, o presidente do Club de Remo Cabo de Cruz. Un exemplo nun deporte dominado polo País Vasco e por Cantabria, e cunha referencia en Galicia, con varias referencias en Galicia, unha é Cabo de Cruz. Luís, unha pregunta dos equipos que temos en Liga Euskotren, en Liga ACT, cantos proceden da canteira de Cabo de Cruz, máis ou menos? Dos equipos? Sí. Pois proceden que agora temos casi máis do 50% de calquera maneira canteira e intentamos agora melloralo cada ano. Temos unha remesa moi boa detrás e vamos poder reforzar moito eses equipos. Moitísimas gracias. Luís Piñeiro, presidente de Cabo de Cruz. Agora poñémonos unha indumentaria moi especial. Vestímonos de Marins, porque entregamos o premio á entidade na promoción do deporte inclusivo. E a Fundación Abrente, o proxecto Enki, unha ventá aberta a ilusión, un sorriso deporte inclusivo. O proxecto Enki é un movimento pola inclusión, ninguén sen deporte. Todo comezou en 2013 como promoción de ocio e deporte para aquelas persoas, particularmente nenos e nenas con diversidade funcional. A Fundación Enki participa en numerosos acontecementos deportivos. Son a tripulación de Marins de Enki. Entrega Valentín González Formoso a Ángel López, da Fundación Enki. Tes que perdoar, un día fixécheme un regalo a camiseta Enki e non a trouxen. Eu tamén son o Marín da Fundación Enki. Que bonita é a vida, non? Muy bonita, y con el deporte aún más. Y con los valores del deporte, la discapacidad se lleva mucho mejor. E isto non para. No. Moitísimas gracias. Ángel López, da Fundación Enki. Deportista veterano masculino. O premio é para Iván Morales, o mellor marchador veterano do mundo, campeón de Europa en Polonia e unhas semanas en 3.000 metros e 5 kilómetros, campeón do mundo en 2022 en 3.000 metros, 5K e por equipos. Iván pertence ao Marineda Atlético. Recibe o galardón de mans de Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Normalmente, cando non está como marchador, camiña correctamente. Iván, ven por aquí. Que tes que comer un poquinho máis, Ya, un poquito máis, sí. Xa, me dixeron, viñeches de Barcelona por amor e por gastronomía. Tamén todo. O do amor notase, gastronomía pouca. Bueno, algo le metemos de vez en cuando. Sí. Bueno, ¿qué representa iso de ser campeón de todo en marcha? Bueno, hay que tener salud. ¿Cal é o segredo de Iván? Pues tener mucho sacrificio en esta vida. Pero bueno, sobre todo disfrutando del deporte y con la familia. Y tener unha mentalidade de ferro.
Pois sí, la verdad que sí. Obxectivos, bueno, xa acabas de ser campeón agora, algún obxectivo máis para este 2024? Intentaremos ir al Mundial de Göteborg en verano. Seguro que o consigues. Moitas gracias, moitas felicidades. E agora saibamos para quen o premio nesta gala en termos de veterana feminina. Ester Pedrosa, unha das damas do atletismo galego de todos os tempos. Foi campeón de España no ano 86. A santiaguese é un produto do atletismo da Universidade de Santiago dirixido por Mariano García Verdugo. Nunca deixou de lado a paixón e o respeto por este deporte. Hoxe ten colleitados numerosos éxitos a nivel internacional, campeón do mundo de cross, subcampeón mundial de 1500 metros, en 3000 metros en pista cuberta. Entrégalle este premio Valentín González Formoso, presidenta de Deputación, a gran Ester Pedrosa. Queda algún xeito, é unha das pioneiras e o espello para moitas nenas que hoxe son grandes campeoas do atletismo. Contigo empezaron moitas cousas, Ester. Bueno, creo que sí, é un honor ser abanderada do atletismo en Galicia. Creo que ahora mismo está nun nivel moi alto e digno de aplaudir. Agora mismo, recórdanos o teu estatus a nivel mundial, porque isto acojona. Bueno, ano pasado fun campeonato mundo de 1500, fun segunda en 5000 e terceira en 800. Foi un ano moi complicado porque viña de unha lesión pequeniña, logo tuve... Bueno, a túa idade das lesións non hai, non? Bueno, hai. Fai pouco rompín o peroné. Fai 3 meses, pero xa estou correndo outra vez. Sí. Bueno, eu vexote sempre correndo por Santiago. Alá onde vou. Que non paras. Será porque estás moito na... No coche, no coche. Ah, bueno. Non vamos a engañar. Moitas gracias, moitas felicidades. Gracias, Valentín, gracias, Antonio. Pues va a comenzar ya el calentamiento. Ahí tenemos a Li Shumin y a Irina Pechakova. Ahí se dirigen hacia el inicio ya de la competición. Ahí las tenemos avanzando ya con el carro multiusos, estirándose bien, colocándose. El objetivo en la jornada inaugural de estos Juegos es dejar este suelo, vamos, más limpio que nada, que tiene que quedar radiante, brillante. Tiene que quedar todo desinfectado, no podemos correr el riesgo de contagio. Tiene que quedar más limpio que nunca. Li Shumin, que tiene problemas de concentración, ahí vemos cómo Irina intenta motivarla, intenta animarla para que comience la competición, intenta salirse del terreno de juego, pero vemos cómo Irina está ahí marcando ese terreno, diciéndola lo que tiene que realizar. Es muy importante que no se salte ningún paso, que todo quede absolutamente radiante. Ese suelo tiene que quedar limpio como la patena. Va a comenzar, por lo tanto, la competición. Ahí la tenemos, ese salto de vallas. Coge esa pértiga, toma carrerilla, atención, porque tiene que meter la pértiga, la tiene que clavar en el cajetín. Ahí está clavándola, pero lejos de clavar, se dedica a limpiar. Este es el lanzamiento, el curling, donde la velocidad es importante.
ejecutado ese movimiento. Pasamos a esa doma, ese piafé con passage. Ahí continúan esos movimientos, qué gracia, con qué esmero están pasando la fregona, esa especie de mopa. Y esto, señores, no lo habíamos visto nunca. Con voltereta, máxima dificultad. Ahí está ese movimiento, esa croqueta, vale absolutamente todo, incluso el pelo. Restregándose con todo el cuerpo por el suelo, porque, atención, el uniforme también cuenta. Trabajando muy bien el core, muy bien. Hace clavado un ataque epiléptico a la participante, pero está utilizando todas las partes del cuerpo. Tenemos al ángel, es una figura que se ha traído del esquí alpino, algo que hacen mucho los niños en el esquí y que también se ha introducido ahora también en estos juegos, esas barras paralelas con las que va a tener que subir lo máximo posible. Pues lejos de subir, se ha transformado en un trineo. Tiene que buscar máxima velocidad en ese movimiento. Importantísimo el tomar bien las curvas, el no perder el equilibrio. Ha pasado, señores, pasamos al remo. Ahí las tenemos, la tenemos a Lee Soo-min perfectamente agotada. Ha habido una parada técnica, una parada en boxes. No tiene que quedar ni una mota de polvo, porque luego, recordemos, va a venir limpio. La prueba del algodón tiene que pasar por esa zona y cualquier mota de polvo les puede pasar factura. Ahí está, lanzamiento. Fantástica palomita que para Irina. Volvemos al agua, ahí tenemos avanzando contra corriente. En ese movimiento de braza el viraje, toca la pared. Va a realizar un triple mortal inverso con 2 tirabuzones. Ha salpicado mucho, no ha sido una entrada limpia en el agua. Y ahora tiene con esos movimientos de patinaje, típico del patinaje. También ha sido sacada esa figura del patinaje y traída aquí. Ahí está. Atención, ahora se prepara la otra participante para hacer la segunda diagonal del ejercicio. Lanzamiento al aire. El lanzamiento tiene que ser un poquito más alto para que puntúe doble. Ahí las tenemos. ¡Qué tropezón! ¡Vaya faena! Ahí ha podido perder la medalla de oro, pero atención porque ha podido hacerse daño. Se ha podido lesionar Lee Soo-min. Ahí vemos como Irina, en un alarde de fair play, ayuda a su compañera a salir del terreno de juego. La coloca ahí en la camilla, en esa camilla improvisada, en este carro de limpieza. Bueno, ya sabemos que en deporte pues vale cualquier capacidad, cada deportista tiene su capacidad y si no compite en los Juegos Olímpicos lo harán los Paralímpicos. Últimos segundos y ¡tiempo! Ahí estaba esa llave de judo que deja completamente noqueada.
Berta e Mónica, la sincro, preparándonos para os Xogos Olímpicos. E agora vai ser un verán de moita expectación en Galicia, con moitos deportistas con grandes opcións de medalla. E agora que nos acompañe de novo Valentín González Formoso, Antonio Leira e Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña. Mención especial, a primeira das mencións especiais que entregamos esta noite. O Centro Penitenciario de Teixeiro, igualdade de oportunidade de reinserción a través do deporte. Teixeiro é un parque de atraccións, unha pista multidisciplinar. Acompáñanos o director do Centro de Teixeiro, José Ángel Vázquez Yáñez. Entrega este premio Valentín González Formoso, presidente da Deputación da Coruña, recolle José Ángel Vázquez Yáñez. Ao frente do centro de Teixeiro, donde, repito, hai un parque de atraccións para o deporte. Bueno, non tanto. Dende fora pode parecer moi divertido, pero non é así. A nosa obriga é intentar crear un espacio de oportunidades para as persoas privadas de libertad e que podan sair en mellores condicións que o fixeron cando entraron. Dixeronme que en fútbol sala os que están en prisión gañaronlle a policía. Sí. Bueno, o que pasa que a policía viña co equipo de veteranos. E ali os rapaces... Sí que tamén hai veteranos en Teixeiro. Tamén hai veteranos, pero bueno, eu creo que xogan bastante mellor. Tedes a sorte que tedes a Pili Neira con vos. Efectivamente, sí, que anda por aí. Grande, Pili, grande, moi grande. Pilar importante no deporte no centro. Nunca mellor dito, de pilar importante. Moitas gracias. Outra mención especial para un deportista de Tronío. Caetano Horta. O Remeiro Nollés participará por segunda vez nun Xogos Olímpicos. Estivo en Tokio con 18 anos e estará en París con 21. En Tokio foi sétimo na final de dobre school lixeiro. Ven de bater o récord nacional de 2000 metros hai poucas semanas na localidade ourensá de Castrelo de Miño. Caetano Horta. Acompáñanos o seu tío Beni Horta, unha das persoas máis importantes no remo na ría de Nollemuros, o responsable do equipo do que saiu Caetano Horta. Entrega este premio Antonio Leira, deputado provincial. Recolle Beni Horta. Caetano non nos pode acompañar, está preparando evidentemente os Xogos Olímpicos, pero Caetano deixounos esta mensaxe. Que tal? Moi boas a todos, son Caetano Horta, remeiro de élite. Nada, moitas gracias por este reconhecemento, esta mención especial nestes premios. Espero estar con vos en outra ocasión. Un saúdo. Gracias, Beni Horta, e toda a sorte do mundo para Caetano Horta nos Xogos Olímpicos de París. E agora, os deportistas dos que só se acorda principalmente a súa nai, os árbitros. Mellor árbitro, Javier Iglesias Villanueva, árbitro de Primeira División, un dos dous galegos que arbitran na Liga das Estrelas. De Pontedeume, 41 anos e de familia de árbitros, o pequeno dos Iglesias Villanueva. Javier leva 36 partidos en Primeira División, entrega a Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña, a Javier Iglesias, 36 partidos en Primeira División. Moitos máis dirixiu o seu irmán Nacho, hai 2 temporadas na máxima categoría. E estou seguro que do que menos se fala na vosa casa é de fútbol e de arbitraxe. Nada, nadiña. Nós xa somos árbitros para todos os días, 24 horas, e na casa tratamos de falar pouquiño de fútbol. Tires deses que lle chaman nai que preguntan, as nais sempre están preocupadas por lo que comes, por que pasou, se se portou a xente contigo, diráslle sempre que se acordan dela, non?
Sí, pero ela xa se preocupa deso, xa está tranquila no tema. De feito, cando chama despois do partido, o único que pregunta é se me mollei, se corri moito, se estou cansado. O típico das nais. O típico das nais, correcto. É que veñas a comer a casa de vez en cando. Sempre, eso sempre. Bueno, despois de chegar a primeira división, o teu soño no futuro? Bueno, o soño estar aí, que xa é un soño cumplido, e seguir traballando para poder estar cada día mellor, seguir pois, neste mundo que a min particularmente, desde os 16 anos que levo, gustame moito, e poder estar todo o tempo que poida. Como levades o tema do bar? Ti tes psicólogo? Bueno, traballamos... O teu psicólogo chamou psiquiatra? O psicólogo habitualmente é pasar un rato cos amigos, estar ca familia, eso axuda moito. Moi ben, moitas gracias, Javier, e moitos éxitos. E agora, o mellor adestrador na gala da Deputación Provincial. O mellor adestrador dirixe o Baxi Ferrol, Elino López. A chave xunto ao presidente Santi Rei da evolución do Universitario de Ferrol. Comezou a carón de Leopoldo Ibáñez, eleva 3 ascensos a máxima categoría, sempre con presupostos baixos. Este ano logrou a participación para disputar a Copa da Raíña. Entrega este premio a Antonio Leira. A Lino López, que chegou a xogar co Ar Ferrol na Liga ACB. Antonio Leira entregalle este premio a Lino López. O ano pasado a Mocho Fernández, este ano Lino López. Galicia é unha fábrica de facer adestradores de baloncesto. Hoxe está aquí e mañá a mesma hora estará en Valencia. Quedan 2 xornadas. O base ascendeu, ten o presuposto máis baixo, seguramente, hai que facer números de luns a luns, pero hai que soñar. Sí, tenemos 2 partidos para soñar, para intentar clasificarnos para el playoff, que si en pretemporada nos dicen que íbamos a estar luchando por estos objetivos, sería impensable, ¿no? Con ese presuposto, non? Sí, a ver si... Creo que ven algunha xogadora de Salamanca que ten o teu presuposto, non? Posiblemente, y ahora cuando vayamos a Valencia lo mismo, ¿no? Pero bueno, disfrutar con lo que tenemos y aprovechar. O que pasa é que te tens que reventar todos os anos, salvo que te vayas, porque as xogadoras publicitanse no Baxi, non? Sí, la verdad que cada año tenemos que volver a construir. Yo creo que también es un trofeo, ¿no? Que las jugadoras se revaloricen y que vayan a proyectos mejores. Ojalá pudiésemos mantenerlas cada año, pero si no es así, a inventarse. Bueno, que é moi bonito vivir en Ferrol, moi bonito, moi interesante, pero igual hai que... seguro que tes ofertas. Bueno, nada, estoy feliz ahora en Ferrol. Sí. Moitas gracias, moitas felicidades, moitos éxitos. Mellor deportista de base masculino. Premio que vai entregar Xosé Regueira, o vicepresidente da Deputación. Iago Fuerte, xogador de pádel de Narón, 16 anos. Campeón do mundo con España en 2023. En 2022 foi campeón de Europa sub-12. Ven de conquistar o Campeonato de España por equipos neste 2024. Este Iago Fuertes. E por fin nunha gala do deporte, un premio para xente que xoga o pádel, que xa estaba ben. Sí, la verdad que el pádel está subiendo mucho en toda España y es un orgullo recibir este premio con este deporte tan bonito que tanto me gusta. Iago, xogar a pádel é maravilloso, a que sí? Sí, para mí es la mejor sensación del mundo y el mejor deporte. E gañar ten que ser unha pasada, non? Sí, la verdad que ganar... Hai algo que descoñezo. Bueno, al final se toma bien, con ilusión y a seguir trabajando. Que estás ahora de número 6 do ranking nacional. Bueno, del ranking nacional estoy de número 1. De número 1 da tua idade, claro. Sí, da miña idade. Número 1. Número 1 do seu ranking. Bueno, pois estamos aí porque eu en Galicia estarei no posto 5.300. Bueno. Non sei se algún... Mira, teño varias anécdotas do pádel, porque o pádel é un deporte que está medrando moito e hai moito tarado xogando, sobre todo dunha avanzada idade. Seguro que a Iago non lle dixeron aquilo de tú e yo non funcionamos como pareja. Iso dixo un compañero de pádel, non me dixera ninguna persona máis. A ti non. No, bueno. Ti ganas. A mí tamén me lo dijeron, a mí. Sí, tamén. E se retirou. Bueno, aún sigue aguantando. Sí. Bueno, despois do que fixeches a principio de ano, que che toca neste 2024? Bueno, este 2024 yo creo que es para aprender, para seguir trabajando y a trabajar todos los torneos que vienen, que
que son muchos. Moitas gracias, moitas felicidades, Iago. E agora o premio a mellor deportista de base feminina. Vai entregar Valentín González Formoso a Dina Silo, triple subcampeón de Europa en arrancada. 2 tempos de total olímpico. Outro produto da factoría de Ferenc Sabo no Club Halterofilia da Coruña. Bateu 7 récords nos últimos campeonatos de España. Esta é Dina Silo, recibe de Valentín González Formoso. E antes de escoitar a Dina, un bico moi grande para Irene Martínez, que hai uns días anunciou que deixaba alta competición. Grandes éxitos para o deporte galego, para o deporte coruñés de Irene Martínez, que o mellor é unha das túas referencias. Sí, la verdad es que ella es una gran referencia para mí, porque lleva muchos años en este deporte y pues su puesta en escena pues es bastante impactante para todos, porque es una gran deportista y nadie quiere que lo deje, pero si ella decidió tener este fin, pues es una decisión suya. Dina, 2023 maravilloso, ¿qué esperas de este 2024? ¿A qué apuntamos? Pues este año tengo apuntado pues llegar a varias competiciones nacionales e internacionales y seguir esforzándome y dando lo mejor de mí. Soñando con algún día estar nos Xogos Olímpicos. ¿Qué? Soñando algún día con estar nos Xogos Olímpicos. Bueno, eso es un gran sueño. Espero que lo pueda conseguir con esfuerzo y trabajo, pero bueno, si no puede ser, pues no pasa nada, seguiremos trabajando. Vexo que tes por aquí a todo o teu club de admiradores, Podes saudar si queres. Gracias, Dina. Gracias, presidente, vicepresidente. Gracias, Antonio. How
Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Bueno, nos dice que podemos tocar otra. Vamos a hacer una canción que se llama No puedo vivir sin ti, de los Ronaldos. Puedes cantar, ¿eh? Llevas años enredada en mis manos, en mi pelo, en mi cabeza, y no puedo más, no puedo más. Debería estar cansado de tus manos, de tu pelo, de tu rareza, pero quiero más, yo quiero. No puedo vivir sin ti, no hay manera. No puedo estar sin ti, no hay manera. Me dijiste que te irías, pero llevas en mi casa toda la vida. Sé que no te irás, tú no te irás. Has colgado tu bandera, traspasado la frontera. Eres la reina, siempre reinará, siempre reinará. No puedo vivir sin ti, no hay manera. No puedo estar sin ti, no hay manera. Y ahora estoy aquí esperando a que vengan a buscarme. Tú no te muevas, no me encontrarás, no me encontrarás. Yo me quedo para siempre con mi reina y su bandera. Ya no hay frontera, me dejaré llevar a ningún lugar. No puedo vivir sin ti, no hay manera. No puedo estar sin ti, no hay manera. Muchísimas gracias. Moitas gracias, Pepe Piña e os Robinsons. Aí se van Pepe Piña e os Robinsons. Máis premios con Antonio Leira, con Valentín González Formoso no escenario. Máis mencións especiais. Mención especial ao Racing de Ferrol polo ascenso a segunda división. Terceiro ascenso nos últimos 25 anos. Difícilmente veremos unha institución que medra exponencialmente como o racinguismo nos últimos tempos. 7.000, 8.000, 9.000 aficionados todos os domingos na Manata. Acompáñanos Manuel Ansede, entrega o premio Valentín González Formoso. Este é o presidente do Racing de Ferrol. Presidente, que eu creo que en Ferrol Gabarras ten que haber a punta pala, que este é o ano do Racing. Bueno, vamos a intentar que sea el año de la consolidación, por supuesto. No.
este o ano do Racing? Bueno, estamos cerca de los playoffs y cerca del ascenso directo también, pero nosotros cuando desembarcamos en Ferrol nos fijamos un objetivo, que era el compromiso del deporte. Nuestro compromiso era el compromiso de llevar al equipo, al Racing, al fútbol profesional. A partir de ahí, soñar e intentar conseguir todo lo que sea posible. Este año ha sido una temporada maravillosa. Hemos recuperado la identidad ferrolana, la gente se ha volcado con el equipo, nos está ayudando. Tenemos una afición maravillosa y un equipo, un grupo unido. Juntos somos más fuertes y estamos más encima de los objetivos que nos hemos podido fijar, ¿no? Muchísimas gracias, presidente. Muchas felicidades. Manuel Ansede, presidente do Racing de Ferrol. En termos futbolísticos, outra mención especial, moi especial. Mención especial a Vero Boquete, máis alá do fútbol, máis alá do deporte, a gran defensora dos dereitos das mulleres. 19 anos de profesional, xogou na Liga Española, Estados Unidos, Alemania, Suecia, Rusia, Francia, Italia, milita na Fiorentina, xogará a final de Italia, gañou unha Champions co Frankfurt, internacional en 62 ocasións, marcou 38 goles. Vai a entregar este premio Valentín González a Ángel Refojos, presidente do Club El Bis. Non nos pode acompañar, evidentemente, porque ten compromiso de fin de semana e en Florencia, Vero Boquete. A principios dos 80, escoitábamos o nome do Carbo, pasaron moitos anos e con moitas dificultades, o fútbol femenino en Galicia volveu a renacer. E renaceu coa figura desta muller a principios de século, Vero Boquete. Por ela tamén moitas nenas hoxe xogan o fútbol en Galicia. Ela seguramente é a mellor xogadora de todos os tempos, con permiso de Lis Franco, de Pili Neira, de Tera Velleira, que é campeona mundial. Desde Italia, deixounos esta mensaxe. Hola, Vero Boquete desde Florencia. Siento muchísimo no poder estar ahí y acompañaros en esta gala, pero quería agradecer esta premiación. Es siempre un placer que reconozcan tu trabajo y sobre todo mucho más satisfactorio cuando el reconocimiento viene de tu tierra y de tu gente. Así que muchísimas gracias y buena gala. Vero Boquete, gracias. Ángel Refojos. Imos co mellor deportista con diversidade funcional no ámbito masculino. O ciclista Damián Ramos, no ano 23 logrou o Campeonato de Europa en Rotterdam e unha medalla de bronce. Historia de superación, foi campeón do mundo en Australia e acaba de ser quinto no Mundial de Pista en persecución. A punto estivo de ser piragüista olímpico en Londres 2012. Entrega este premio Antonio Leira a Damián Ramos. Cun palmarés increíble, con poucos anos andando na bici, cunha vida de película, Damián? Bueno, a verdade é que un pouco fantasmas sí que son. Sí. No, pero unha vida de película por todos os obstáculos que se che puxeron polo camiño, particularmente hai 10 anos. Sí, bueno, todas as nosas vidas están marcadas por algún feito. No meu caso, fai 10 anos tuve un accidente na montaña. Afortunadamente, pois, puiden sobrepoñerme a él e agora disfrutando dunha segunda oportunidade. Bueno, creo que puideche ser piragüista olímpico en Londres, non? Sí, estuve moi cerquiña tamén de conseguir esa plaza, pero, bueno, as Olimpiadas son reservadas para os millores deportistas do mundo. Estive moi cerca, pero se ve que non cheguei esos límites e agora, pois, se cadra este verán podo estar en París noutra disciplina, na bicicleta, pero intentaremos facelo o mellor posible. Moitísimas gracias. Damián Ramos, o ciclista coruñés. Mellor deportista con diversidade funcional no ámbito femenina. Lorena Bermúdez, la Negri. Unha deportista multidisciplinar. Foi pioneira en boxeo adaptado. Hoxe en día xoga o baloncesto en cadeira de rodas no Basquetmi de Ferrol. Tamén xoga o balonmán nun equipo da Coruña e internacional co balonmán. Por aquí temos
a Lorena Bermúdez 12. Recibirá este premio de mans de Valentín González Formoso. Boxeo, artes marciais, balonmano, baloncesto. Aquí temos a Lorena que non deixa de sorrir. Por que te chamaban la negri? Porque son un poquinho morenilla, un poquinho. Só por iso. Como te trata a vida, Lorena? Pois non me trata mal, a verdade. Eu disfruto moito do deporte, dentro do que cabe, pois mira, quitando que vou sobre rodas, todo vai ben. Bueno, e ti eres unha pioneira no boxeo adaptado. Sí, o boxeo é o meu principal deporte, que pasa que non hai competición a un nivel alto, entón tiña que facer outras cousas, e aí están os meus compañeros que fixeron que poda competir nesta. E xogas o balonmán e o baloncesto. E en balonmán creo que eres internacional. Ainda non... Pero vas a selo. Exactamente, aí estou. Baloncesto ou balonmán, que? Uf. As dúas cousas. O balón... Son compatibles? Non, o baloncesto quizá é o que máis me tira, pero bueno, o balonmán está saindo moi forte, e aí estamos. E que lle pides á vida? Pido moito deporte e felicidade. Moitas gracias, Lorena. Moitas felicidades. Gracias polo teu sorriso. Quédannos 2 premios por entregar. Antes dos últimos premios, ten a palabra Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña. Moitas gracias, Terio. Moitas grazas a todos e a todas por acudir a esta Casa da Cultura da provincia da Coruña como é o Teatro Colón, que para todos aqueles e aquelas que non saban, que son o 99% dos que aquí estades, isto foi antes un hotel, o Hotel Embaixador. Saudar antes de nada pois as autoridades que nos acompañan. Vexo alcaldes e alcaldesas que non vou a citar porque me vou a acreditar seguramente a algún e non quero, pero sí saudar aos diputados, ao deputado de Facenda, ao compañeiro Rebó, ao alcalde de Oleiros, que é deportista por excelencia. Non creo que haxa moitas persoas aquí nesta sala que a súa idade siga bañándose no inverno na praia de Bastiagueiro e que siga cada día camiñando pois 3 ou 4 kilómetros ou 5 kilómetros no gelo, polo menos, na praia de Bastiagueiro. Saudar tamén ao concelleiro de Deportes da Coruña, ao vicepresidente e amigo e compañeiro Xosé, xa non fai falta, a su delegado de goberno, a María, temos ao portavoz do Partido Popular, a Miguel Lorenzo tamén aquí, temos a Ballesta representando o Deportivo da Coruña, e o presidente do Racing que tamén, e os presidentes e presidentas, directivos e directivas das distintas entidades deportivas desta provincia que é un motor económico, social, cultural e tamén deportivo de Galicia. Esta casa leva moitos anos apoiando o deporte. Non é dependente de quen goberne esta institución. Todos e cada un dos convenios, todas e cada unha das convocatorias, todas e cada unha das partidas orzamentarias que se aproban nesta institución, se aproban por unanimidade de toda esta xente que acabo de nomear. Aí non hai debate político, non hai discusión política. Probablemente o deporte sea a única materia no mundo da política na que non temos discusión. E iso significa moito. É un gran comenzo para un país creer no deporte, a paixón e, sobre todo, a ilusión, soñar. O soño que conleva o deporte desde que eres un menarro ata incluso cando chegas a edades máis maduras. Que non soñou con marcar o gol definitivo nun penalti na final do Mundial contra a Alemania. Que non soñou con gañar unha pole en Mónaco. Que non soñou con marcar a última tripla no Mundial de baloncesto contra Francia. Eu creo que o deporte é soño, soñar. E probablemente teñamos que protexelo máis que nunca, porque as ameazas que están presentes nas nosas familias, nos nosos fogares, teñen que ver coas tecnoloxías, que teñen moitas facetas positivas, ilusionantes, que están cambiando o mundo en certa medida para ben, pero tamén para mal, e supoñen un risco tamén para o deporte. Eu creo que aquilo que é capaz de superar a unha tablet ou unha PlayStation ten que ter moita forza. Eso se chama deporte. Ser capaces de lograr que un rapaz ensimismado nunha pantalla se vista para ir a entrenar un día de choiva, eso move o mundo, eso fai mellor
esta sociedade. E, polo tanto, nós, todos os que estamos aquí, todas as que estamos aquí na Corporación Provincial, goberne quen goberne, este quen este, sempre saben que estas 800 casi entidades hai que protexelas, hai que apostar por elas, porque significa simplemente apostar por unha sociedade mellor. Claro que hai retos por diante, algúns enumeraba Antonio Leira. Claro que a incorporación da muller ao deporte xa é un feito consolidado, pero, en cambio, a dirección do deporte e o que cambiaría, polo tanto, esta práctica ten que ter máis presencia femenina. Non podemos obviar un dato que é demoledor. Das 66 federacións deportivas, das disciplinas deportivas máis importantes deste país, das 66, únicamente 3 están presididas por unha muller. De 66, 3. Eso indica que o deporte todavía ten que evolucionar no campo da igualdade efectiva, sobre todo no ámbito da dirección das disciplinas deportivas. Non podemos olvidar de que todas as licencias federativas que existen en España, únicamente un cuarto delas teñen como titular a unha muller todavía. Por tanto, hai moito treito que avanzar neste campo, pero sí que levamos avanzado, estamos máis concienciados nos mesmos. Nos, cando chegamos á Deputación, nos encontramos cunha realidade que tivemos que mudar, que é un pequeno grao de area, sin máis, non? E que foi apoiada por todos os grupos presentes na corporación. En todas as competicións deportivas que organiza a Deputación en distintas disciplinas, tivemos que igualar únicamente os premios ás categorías femenina e masculina, algo que parece insignificante, pero que non hai tantos anos, estamos a falar de hai 9 anos, non era así nesta propia casa. Por lo tanto, queda moito por facer. En calquer caso, agradecer a todos os que vos achegáchedes, pero sobre todo agradecer a todo o entramado que é necesario para que un rapaz saia a xogar ao baloncesto, ao fútbol, ao balonmano, ou se tire nunha piscina a competir. Aos clubes deportivos, co que lo significa. A esas persoas que conforman as directivas, que lle sacan sono, que aumentan as súas preocupacións, que lle sacan tempo á súa familia para que exista esa práctica desa disciplina na súa vila. A todos aqueles que conforman un clube, aos técnicos, aos adestradores, aos xogadores, por suposto, ás familias en xeral que dan o apoio necesario ao clube, ás entidades patrocinadoras que apostan e se mollan polo deporte, ás institucións que se mollan de verdade polo deporte, aos medios de comunicación que están sempre ao lado das disciplinas, incluso aquelas que son menos xerais. A todos e a todas elas que saibades que tedes nesta casa a vosa casa, a Casa Deportiva da Provincia da Coruña. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Valentín González Formoso, copresidente da Deputación. Entregamos os últimos premios desta gala 2024 da Deputación da Coruña. Mellor deportista masculino. E o piloto de rallies, Vítor Senra. O piloto de Dumbría suma 7 títulos galegos. Superou a marca de Germán Castrillón. Camiña en dirección ao 8º título. Esta temporada gañou no Rally da Coruña e gañou o Rally do Cocido. Leva 40 vitorias nos rallies en Galicia. Vítor Senra non nos pode acompañar, pero está o seu cuñado Sergio Prego. Sergio Prego, que é un mito do fútbol da Costa da Morte e Doro. El ten o récord de Copas da Costa e un momento, Doro, sei que viron onte a Vítor levando a gabarra polo Nervión. Por iso non nos pode acompañar. Creo que hoxe está por Santander porque tiña outra aliada. Deixounos esta mensaxe. Hola, boas tardes a todos. Sinto non poder estar hoxe aquí e teño unha carreira en Santander, así que nada, darlle ao público ante todo as gracias por asistir a esta gala, sobre todo a Diputación e aos membros do xurado por este premio de recoñecemento que sí que me fai moita ilusión e é unha pena non poder estar aí, así que nada, mando un saludo a todos e disfrutade do día. Imos aproveitar este momento porque a próxima semana vaise dar unha circunstancia no deporte galego, eu creo que sen precedentes. Vai ser un momento de máxima emoción, particularmente para os amantes do motor. A próxima semana dispútase o Rally de Noia. E no Rally de Noia van a competir
papá e o fillo, o gran Manolo Senra e Vítor Senra, os dous cun un rally car, un Gol Rally Car, coche moi potente, Vítor Senra contra Manolo Senra. E aquí está o cuñado. E o xenro. Con quen vas? Con ningún. O sea, que gane Iván Ares. Sí, mellor, así non hai pelea. Pero bueno, ese vai ser un rally doro de alto risco, non? Sí, vai ser moi competido, sí. Moi competido xa por esos dous que levan un bo coche, xa non che digo nada, os dous queren gañar sempre, así que imagínate. Imagínate que vai ser. Teu sogro de saúde ben. Sí, como onde 20. E o cuñado moi simpático, non? No Nadal. Vamos decir que sí. E Doro, que tes, 43? 3 veces 15. Ah, 45. Sigue xogando nos Xallas e eres o presidente. Sí. E se non xogas, botas o adestador e punto. A todo Dios. Home. Pero eso son o presidente, non? Creo que tes o récord de Copas da Costa. Cantas son? 7. 7. Quedaches aí, non? Seguramente. Esperas a xogar co teu fillo? É o obxectivo? Se por ele é así, eu non creo, pero bueno, a ver, intentarémolo. No, compartir un vestuario con teu fillo no. Gustaríame, pero ves un poquinho difícil xa. Pero bueno. Sí, porque foches papá tarde. Un papá tarde, non me deixaron facelo antes, entonces. Moitas gracias, Doro. Da familia de Vítor Senra. Último premio a mellor deportista. A mellor deportista é a mugardesa Belén Toimil, a raíña do peso en España, infinidade de campeonatos, 12 en total, desde que activa ata agora, estivo en Tokio, ten o récord nacional de peso en 18,80, non estivo nos mundiais de Glasgow, pero apunta ao Campeonato de Europa e os Xogos Olímpicos de París. Esta é Belén Toimil. Belén Toimil que vai vivir a segunda experiencia olímpica, non? Efectivamente, si todo va bien, de momento estoy bien colocada en el ranking, así que vamos a París. Case 19 metros. 19 metros, a quen lle darías co peso? Os que están, que? Na oitava fila, novena? Es que me puede salir bien y me puede salir mal, entonces yo le diría cuidado a todos. Bueno, 18,80. E o obxectivo é? Bueno, 18,80 é o meu récord de España. O obxectivo é superalo e ademais é a mínima olímpica de pase directo, entón, aínda que podo clasificar por ranking, estaría ben facer todo nunha. Pero Belén Toimil de vez en cando miras ao espello e di, podo chegar a esta distancia. A ver, o obxectivo da miña vida é pasar os 19 metros e deixar un récord de España en 19 metros sendo a primeira lanzadora nesa distancia. É complicado, pero bueno, estou adestrando para iso, estou forte, así que deixa ver. Sigues en León, non? Sí, de feito viñen hoxe, cheguei de León a 7 para entrar a gala, pero bueno, hai que adestrar ali, é onde está o centro de alto rendemento, o meu entrenador, o meu adestrador, así que ali estamos. Moi ben, Belén, pois, un placer que nos acompañes. Moitísimas gracias. E gracias á Diputación polas bolsas e por esta gala que é de moita axuda. Xa non só pola axuda das bolsas que nos permiten vivir o día a día, pagar o alquiler, todas esas cousas, senón polo premio, porque hai moitos deportistas moi bons nesta gala e outros que non puderon venir, e estou moi contenta deste premio. Moitas grazas. Moitas gracias, Belén, non te vayas. Belén, Valentín, non vos vallades, quedaros por aquí, porque fáltanos por entregar a medalla de ouro e de plata desta gala. Por favor, Berta, por favor, Mónica, ceremonia de clausura. Berta, medalla de plata. Mónica, medalla de ouro. El tercer puesto queda desierto. Pódeme poñer eu. Pero creo que temos un problema. Non temos medallas, pero temos algo moito máis guai para vos. Por favor, Gema, temos unha botella de agua para cada unha. Sí.
Estades encantadas da vida, claro. Así, festexando o título da Gala Provincial do Deporte. Con la sincro, con Berta e con Mónica. E así rematamos, que suban todos os premiados para foto de familia, tamén as nosas autoridades. Aquí remata a Gala Provincial do Deporte 2024. Todos os premiados, o escenario, foto de familia e imos. Oxalá fora do seu agrado, que sexan moi felices, que haxa traballo, saúde e liberdade. Pase o que pase, non deixe nunca de sorrir. Boa noite. E os membros do xurado tamén o escenario, por favor. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hand, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurt, hurting runs off my shoulders. How can I hurt when holding you? Touching warm, reaching out.